Algo malo, Manjui. Que pasa? As cartas din que alguén que te quere mal botoucho mal de ollo. Quero denunciar a Currás. Ben, e por qué? Amestrou un jalo para que cante moi cedo e nos esperte. A min e a Concha, a miña muller. Concederonme ese cambio de destino que solicitara. Como que vas marchar de Portoxás? Perdemos unha peza inteira de aparellos. Non asinamos rabo de peixe. É culpa miña, non o ves lá. Así, Manjui, tens razón. Que lles dixen a Berta máis a Paula que íamos marchar para Bruselas e deulles igual. Pois agora que o dis, a mí pasoume algo parecido. Non me podes facer isto, Claudinho? Que máis eu somos amigos. Sempre nos entendemos ben. Así que, se agora che digo que non cantes, pois non cantas, non pasa nada. En tu caso non che falla, Para min que había que hipnotizalo. Teño un amigo en Ferrol que saiu na televisión que as galiñas vai viva. Pero non te das conta que non se pode pedir algo así? Por que non? Porque non podes perder esa oportunidade. Ti vai aos baixos de Xustás, xa me dirás se volves con peixe ou non. Que pasou? Matoume a Claudio, señoría. Matouche a Claudio. Matoume, home. É con saneamento, Que lle retorciu o pescozo, señoría. O seu jalo. O rei do curral. Parece que a ninguén lle importa que marchemos de Portozás. É que parece que lles dá igual. Son uns parvos. Pois hecho, que hai? Eu pensei que tiñamos moitos amigos, pero sabes o que non? Isto só ten unha solución. Sí? Cal? Ti e máis eu, sós. Onde? No meu pendello. Cando? Na gloria do día. Xa é demasiado tarde para discutirmos sobre isto. Porque decidín que non vou aceptar ese cambio de destino. Polo menos este ano. Hola, Manjui. Se a vexo que a pesca foi ben. Iso é que o mal de ollo rematou. Pois gracias por dicirlle que o mal de ollo rematou. De gracias nada. O que acordamos. Ok. Xame, pero todo o que fixo por min e mira como acabou, me. Non sufriu nada, coño. Contame outra vez, Fun ao teu jardineiro ca idea de matar o jalo, non? Pero mirei para ele non puiden. Tiña un aquel de nobreza e nada, non nos fixo. E de súpeto, no mellor, vai e pataplof. O río. Anda, marchou a luz. Diga. Hola. Claro que fixen a proba. Que xa sei que as probas son moi fiables, pero quero que fagades vos as análises. Sí. Pois porque quero estar segura. Sí, quero sair de... Adiante. Pois iso, o que che dixen, vale? Que quero o resultado canto antes. Sí, teño presa, vale? Ala, ata logo. Estás ben? Sí, estou moi ben. Pois estás medio esborpuxado, Tens mala cara. Pois eu estou moi ben, Paula, pero como me sigas dicindo esas cousas, ao mellor póñome mal. Seguro que non era nada malo o que falabas por teléfono, o resultado. O que acabo de dicir, non. Non, que va, iso é o... É que quería saber o resultado dun partido que se xoga todos os anos no Hospital de Vigo, que xogan médicos contra enfermeiros. Como coñezo a todos, pois picábame a curiosidade. Que ben, un partido. E tamén xogan as mulleres? Que? Que se xogan as mulleres, as enfermeiras, as médicas, sabes? Sí, as mulleres xogan moito, sí. E ti xogabas? Non, eu non. Non, nunca xoguei. És moi futboleira, ti, non? Non me gusta moito o fútbol. Por os penaltis.
fashion. La. Sei, merquei na onte, pero... Non sei, ti crees que lle gustará a Luisa esta jarabata, papá? Eu non dixo nada, fillo. Pois podías axudar, non? É máis importante do que ti pensas. Sí, importantísimo. Como a crise do 73. Papá, vou ver a Luisa outra vez, entendes? Vou lembrar aqueles tempos de Santiago, do Joaquín, aquelas noites. Que boa vida, carai. Lembro ben. Sobre todo dos cartos que gastei nela. Os cartos. Pois me dixías, polos cartos non te preocupes, dixías. Me acaba de gustar, collete. Vou cambiar a camiseta. Hola. Bos días. Bos días, señorita. Podo axudala en algo? Estou buscando a Ladislao Couto. Está aí atrás. Ven agora mesmiño. É a primeira vez que ven por aquí, non? Pois sí. Xa mo parecía. Se tivese estado antes, acordaríame. Eu nunca esqueço unha cara bonita. Iso xa non se leva. O que? Os piropos? Iso tampouco é certo. Pero eu referíame ao nó da gravata. Agora están de moda os nós grandes. Ah, xa. Eu de moda entendo pouco, a verdade. Déixeme ver a min. É unha gravata ben bonita, Gracias. Merqueina onte. Pois, moi bo gusto, se me permite. Claro que yo permito. Gracias pola observación. Con esta camisa sí que estou perfecto, Luisa! Ladislao! Así que vostede é Luisa. E vostede? Ramón Couto, o pai de Ladislao. Encantada. Tedes que perdoar, pero... Benvida. En fin, pensaba presentarvos agora mesmo, pero xa vexo que non fai falta. Mentras agardaba por ti, estivemos aquí falando un anaco de gravata. Ai, que ben. Mira, só tens que chegar ao fondo dos picos, recoller o paquete e volver con el. É fácil. Ai, carneiro, ti queresme embolar, ó. Non che quero embolar, Currás, non che quero embolar. Ti é o único que pode chegar ao petón cunha chalana. Eu non coñezo a ninguén que o poida facer. Non é verá, non. Que já hai que entrar por fora e o mal ali bate o mundo, e aljazo, e de todo, xa máis de 4 alabán, Por eso necesito a tua axuda. Eu chegar chejo, carneiro, pero sair dali depois manda carallo, Veña, ti pódelo facer, Currás. Pensa que podes gañar moitos cartos, Sí, pero non é carto limpo, carneiro. Ti andas con un negocio, teu tío Pepe de Maruca igual, eu que sei que andades, me home, non... Dalle, non hai nada raro, Currás, non hai nada raro nesto. Entendes? É un paquete con uns papéis. Con papéis? Pero daquelas xa estarán mollados, pa que os queres? Vai ben embalado nun fardo. E vese perfectamente onde están. Pero diste logo que están no medio a medio dos picos. No medio xusto dos picos. E necesito recuperalo. E ali só pode chegar a alguén que coñeza ben a zona. Coñeces ti? Eu sí, eu coñezo ben a zona, pero tamén te coñezo a ti, Francisco? Mira, só tes que chegar, collelo e volverse a ir. Pensa nos cartos, Currás. Xa penso xa, pero... Ti a min estallada non maquelas, non? Mira, imos facer unha cousa. Vouche dar o meu teléfono. Se cambias de idea, chámasme. Excusas de mudar, pero... Veña. Como queiras. Pensa nos cartos, Currás. Pensa nos cartos. Veña. Melgacho, que? Fixeches ben. E logo oíchesnos? Non, pero fixeches ben. Ajá. Está enfadado. Ti está enfadado. Que non estou enfadado, muller. A ver, vouche contar que estou algo preocupado porque hoxe, vaya, andaba Paco Carneiro preguntando por Evaristo Currás. E mira ti, Paco Carneiro é un elemento, é falso como unha faneca brava. Ai, seguro que non é nada.
Curras é máis pícaro que outra cousa, chico. Non, pero Carneiro non é de chiste, porque non é de chiste, ese home é malo, e mellor xa non comentamos nada e morro o conto. Tranquilo, tranquilo. Non dixocho porque Carneiro... Carneiro é un elemento, Carneiro é o que é. Hola. Hola, Belinda. ¿Cómo é a ti, Landa? Que che pasa? Nada, non me pasa nada. Tes moi mala cara. Pois non me pasa nada. A ti ocorreche algo. Pasouche algo con Xurxo? Bertiña, que che pasa? É que é moi posible. Non é seguro, pero... Que? Non é fixo, pero... Bueno, case seguro que sí. Que, chica? Ai, non me angusties. Que pasa? Creo que estou embarazada. Embarazada? Sí, non sei que facer, porque... Bueno, ti tranquila. Ti sabes cando tes ilusión por algo que parece que o tes moi claro, non? E cando che pasa, pois... Pois nada. Empezas coas dúbidas eu agora estou así que non sei o que facer, de verdad. Pois conta con nós. Pero falache con Xurxo, non? Non, además non quero que o saiba, Por favor, non llo digas. É iso, como non sei o que facer tampouco. Bueno, eu non lle digo nada. Pero tranquila, sí. Prometes, non vale? Sí, sí, sí. Posme esa tela. Hola, Petroli. E ti? Sacado de susto? Nada. Que tal, Orliña, Vero? E fixeches? Nada. Hola, Adrián. Francisco Carneiro, que faz aquí? Ofrecerche un negocio. Non quero negocios contigo. A última vez non che foi tan mal, non? Non quero saber máis de ti, nin dos teus negocios. É un traballo fácil. Hai moitos cartos. Se cadra, máis que da outra vez. Non quero os teus cartos, Carneiro. Marcha. Non sei por que te pos así. Eu vinche facer unha oferta de amigo para un negocio. Ti máis eu traballamos ben xuntos. A ver se che entra na cabeza. Eu non son un dos vosos. Nin quero saber máis nada dos vosos trapicheos. Pois hai un amigo teu que quere facer negocios comigo. Evaristo Currás. Deixeu en paz. É un traballo sinxelo. E ben pagado. Deixeu en paz. A ele e a min. Lisca daqui. Ti saberás, Saberás, Adrián. Hola, Elena. Que facías aquí? Veume saudar. Por vai amistades, Adrián. E logo coñécelo hai moito. Coincidimos un par de veces, máis nada. Ois que non che pareza mal, pero eu teño que facer unha pregunta, Ti teveches algo que ver con Carneiro? A verdade, sí. Só unha vez. E fui porque necesitaba moitos cartos. Pero xa non teño nada que ver con ele. Iso espero, porque non sei a que veu, pero cousa boa non, Ese fillo de... está intentando enredar a Currás nun negocio dos seus. A Currás? Sí, pero malamar me coma se permito cometan un problema. Así se fala. Oi, mira, falando de outra cousa, ti tes algo pensado para o aniversario? Que aniversario? Ah, sí, sí. O aniversario da inauguración do Varadoiro. Pois a verdade non che estou para pensar neso. Oi, parecerache mentira, pero eu acórdome perfectamente daquel día. Acórdome que o meu pai estaba aí comigo e... Eras unha neniña, así pequecha. Por certo que ando a rebuscar nas caixas esas todas que temos. Aquel día fixeran unha foto moi bonita, non sabes? Estaba eu co meu pai, tamén estabas ti. E non a atopo por ningún lado. Recordo esa fotografía. Debe andar por aí entre os papéis da oficina. Eu marcho. E logo onde vas? Falar co xuiz. De Francisco Carneiro. Pois leva xa o meu coche, fai favor. Ten a chave posta, Hasta logo.
que iso foi certo. De verdade, tiñas que ver a Ladislao vestido co traxe de astronauta, dando voltas polo monte. Ti non estabas ali, non viches nada. Que? Con imaginalo xa me cheja. Ai, xa me doi a cabeza de rir, Ladislao non sabía que o teu pai era tan divertido. Ni eu, ni a ti. Eso que só acabamos de empezar. Temos que celebrar este reencontro vos. Ah, boa idea, sí. Vale, Luisa, temos que marchar, papá. Chega un momento. Convido vos os dous a tomar algo no bar de petróleo. Ai, eu acepto encantada. Non te sientes obrigada, Luisa, papá, tiñamos outros plans. Veña, Ladislao, imos tomar algo co teu pai. Vale, daquela vou fechar. Onde está o... O fondo, á dereita. Como que nos convidas a tomar algo de petróleo? Que pasa? Non che gusta? Home, papá, non sei se te das de conta de que 3 son moitos. Non me digas. Sí que digo. Entendes? Eu quero ser só coa miña Luisa. Perdoa, pero non me parecía que fose a túa Luisa. Ai, non che parecía, non? Non. Ai, non. Pois estate atento. Vas ver no petróleo como atua teu fillo en plan seductor. Vas perder por joleada, Sabedes que han saído do caldeiro, che? Operación Carneiro. Díxomo Pepe de Maruca, que andaba por aí. A ver a quen enreda desta vez. Non che sei. O elemento ese. El quería ir aos picos, alá a buscar un paquete. Andaba polo porto buscando alguén que tivera jamela. Aí andaba? Andaba. ¿Qué hizo do pico, chico? Picos, non te das conta, son unhas pedriñas que se ven ali en riba do peirao. Aquelas dúas. As que se ven nada. As que doen son as que non se ven. Os picos. Saberás ti, se aquilo é un laberinto que para entrar que morreu máis xente xa ali que na Guerra dos Golfos. Fai falta un especialista, o único de portugués que pode entrar ali son eu. Petróleo, vanche quitar o posto de trapalleiro. Trapa que? Terá sido... Has de atrapalas ti hoxe. Terá sido que? Non terás que falar, non? Por que non vas a rezar unha novena? Que se me fan gracia teño que rir, non? Ai, sí. É logo uno chiste. Iso que dis dos picos. Ti non entras ali nin farto de viño. Ai, non? Non. Entro, é máis saio. Amigo. Como, iso é como falar, non ten cancelas. Pois ainda hoxe houbo quen montou con cartos abondos, para que fora ali. Entón vas ir, non? Non. Ah, carallo, pensaches que os mortos teñen pouco en que gastar, non? Non vou porque non quero, Que poder podo, Cuidado, Ti non entras ali nin en 100 anos. Ai, non? Canta postas, Déxate O que queiras. Te dixo ti de entrar nos picos, O que? Ai, sí. Terá sido. Hai testemunhas, Manjo e petróleo. Eu non son testemunha de nada, che? Que che dixo a ti? Que mo dixo esa cousa miña, pero a ver se eu son capaz ou non de entrar nos picos, Déxate estar, Xa veremos. Non. Evaristo, déxate estar. A ver. Como lo verá? Ata logo, Neptuno. Evaristo. Pero... Que tío, vella, puxose che ollo contento, non? Puxose che ollo contento. Por tolear a curras. Home, claro que sí. O vella... Pero eso non se fai estar así. Que? Mira, que pa un favor, é polo do embarazo de Berta, escoita? Sí, que? Que Xuxa non o sabe e tes que ir a falar con él. Lindiña, Sí, por favor. pero non me fajas isto, Ai, vai ti, quedoche a traballar o Non, sábado e máis o absolutamente, domingo. é necesario que vayas Ai, ti. lindiña, non ho. Papi, Pero un a mí favor. dame vergonza. É un favor. Eu fui un muso desa muller que lle dixo Ai, papi, xustamente porque a coñece ben. Aquí está o expediente de Francisco Carneiro. Tiña razón. Estivo detido 4 veces e pasou 6 meses no cárcere. E que pensa facer? Non podo facer nada. Agora está en liberdade e non cometeu ningún delito. Non pode, eu que sei, poñerlle vigilancia, falar con el, facer algo para que marche. Non. Mentres non faga algo ilegal, non. Estou seguro de que está preparando algo. E sei que lle ofrecío a Currás un choio. Vai no meter nun Belén. Eu non podo facer nada, Adrián. Temos que convencer a Currás para que non se mesture con ese tipo. Que non acepte nada seu. De acordo, falarei con el. Pero eu non podo prohibirlle nada. Ademais, xa sabes como é Currás. Evaristo non sabe onde se vai meter. Temos que convencer o xuiz. Farei o que poida. Gracias. E agora, se mo permite, vou ser eu quen lle faga un favor a vostede.
Cal? Estes días celebramos o aniversario da inauguración do Varadoiro. E para Elena é moi importante. Sí, supoño que sí. Ela estaba ali, o día en que seu pai inaugurou a empresa. E anda buscando certa fotografía que se fixo aquel día. Non comprendo. Se non me acordo mal, esa fotografía está guardada aquí, no arquivo do xulgado. Sigo sin comprender. Busca. E déalle a vostede. Amarme coma se non vai quedar encantada. Gracias, Adrián. Adeus, xuiz. Ata logo. Sí, dígame. Pitosa, fágame un favor. Busque todo o que teñamos arquivado sobre o Varadoiro. Busca algo en particular? Sí, unha foto. Unha na que aparece Elena cando era nena. Entendo. Agora mesmo me poño a buscala, pero non vai ser doado. Gracias, Pitusa. Ei, que tal? Home, Podes? petróleo. Pasa, pasa. Que tal aí traballando? Non peches que xa estou recollendo, xa marchaba. Moi ben. E ti por aquí? Nada, que... Nada, que tiña que falar unha cousa contigo e... Pois ti dirás. E miña nai, que non sei como... Que tal vai todo con Berta? Con Berta... Ben, vai. Vento en pop aí a toda verla e... Sí, home, sí. É moi boa rapaza, Berta. Claro que é. É moi boa, é especial, Berta. Pero, a ver, fala, que querías... Claro, non un pouco saber a relación que tedes vos que é boa, non? É así o aquel de futuro que tedes... É un... Como aquel de futuro? É un pouco... A ver, petróleo, quero dicir... Esas cousiñas... Non. Sabes, quero dicir, ti e máis eu somos amigos, coñecémonos desde hai tempo, pero esas cousas, eu que sei, son máis ben asunto noso, non? É que non sei como dicircho. Pois non sei, fala... Xuxiño, que vas ter un filliño. Que petróleo? Que... Vai, que Berta está embarazada e que vas ter un fillo. Petróleo, a ver... Quen che dixo iso? Como o soubeches? Oíchelo por aí? É que Berta veu hoxe. Veu hoxe polo petróleo. Estaba tensa ela, estaba preocupada e ali contou aquel. Entón... Non sei por qué está tensa e non quería vir. Entón, Belinda, como é dominicana e ten... Mira, estáseme poñendo a pel de galiña, sabes? Claro. Iso dixo Berta. Dixo Berta que está embarazada, que vai ter un fillo e a min enleoume lindiña porque ten o poder ese de convencer a xente. Eu non sei como dicircho, como eu, claro, non é o meu, porque eu fun mozo dela, a min, descúlpame. Tampouco entendo estas cousas, sabes? Non sei que facer, que... A ver... Claro, é que, pois, levalo ben. É unha mulleraza e... Claro que é, pero, sabes, ter un fillo é... Claro. Que dis? Dúas sentas, sí. Ata logo. Non me digas que xogaches no Atlético de Madrid. Sí, 2 anos. Do 53 ao 55. Queredes café? Eran outros tempos. Se chega a ser hoxe, fágome multimillonario. Pero daquela os futbolistas xogábamos polo caldo e pouco máis. Xa, pero quedan as lembranzas. Ai, ten que ser emocionante, Sí, eso sí. Que se queredes café, hijo. E a ti que che pasa? Por que berras tanto? Non estamos xordos, Agora que me acordo, o xordo eras ti. Quen eu? Unha vez cantoume unha canción cunha guitarra. Estive unhas semanas sen lle falar. Non ten oído. Ben, ti que dis que foi cando che cantei o unicornio azul, non? Pase que non sabía ben as posturas, pero ben que che gustou. Ten razón, Luísa. Ti cantas como un jato mollado. Que dis, papá, pregúntalle a don Vicente cando cantaba na igrexa. Déixate de parvadas e trae 2 cafés, con jotas. E algo máis, queredes? Non, gracias. Vas probar que aujardente. Temos a mellor aujardente do mundo. Belinda, pon aí 2 cafés con
Cloroformo, se tes. Desto non temos, chico. Pois bromuro, o que teñas? Bromuro xa. Carneiro, son eu, Evaristo. Ajá. Que che vou buscar eu o fardo ese mañán, Sí. Pois, non sei, mellor mañán pola mañán, porque hai mellor marea. Si, antes da gloria do día xa estou de volta aquí, Si. Espérame na praia, Ajá. Pois nada. Ala, ata mañán, Mareas vivas de Portosas, o mar, que mo foi levar. Bos días, Pauliña. Pauliña. A miña filla preferida, ven aquí. E a ti que che pasa? Non me pasa nada, que me ten que pasar? Non sei, vesoche moi contento. É que todo vai ben, filla, todo vai ben. Sí, é que vai ben, lo. Había tempo que non dormía tan ben. Fai un día maravilloso, que máis queres? Papá, non estarás tomando algo, non? Non, pero vou tomar. A miña contribución a un día tan maravilloso vai ser comprar 2 botellas de champaña. Champaña. Oh, pois logo hai algo que celebrar. E se non, invéntase. Onde está o champaña? Telo ali. O máis caro ten que ser o mellor. Vinda aquí, compañeiras. Aí tes. Ata logo. Como que ata logo? Me espera pola volta. A volta queda de propina. E compra algo de roupa, nena. Mira para teu pai. A elegancia nunca está de máis. Ata logo. Ata logo. Pois teño que teño, non penso mover un dedo para cambiálo, non? Hola. Ai, Evaristo, para ser tan soquete como a ti hai que entrenar seriamente, chico. Si, adestrarse ou ben ter vocación de idiota. Porque ti por unha vez non te podías guiar polo xuiz por unha vez e facerme ese favor a min por unha vez. Mira, Currás, ti non sabe lo que pode haber nese fardo, É que vai haber documentos, dis que eu... Ala, que eu non me meto na vida de ninguén, a min... Mira, podes te meter nun problema. O tal Francisco Carneiro xa foi detido 4 veces. E pasou unha che de tempo na cadea, Que noticia, xo sei, é que... Pois que, mira, pode ser que ese fardo non leve documentos, precisamente. Non fagas ese traballo, Currás, faime caso, Xuiz, ofreciume cartos tamén, E a min os cartos non me fa mal. A vostede, claro, como ten un soldo xa aquelado todos os meses, sabe que carallo. Non o faz polos cartos, Evaristo, non o faz polos cartos. E logo por qué, che, papate, por qué, Polo pique que tes con Vista Alegre toda a vida, home, polo pique que tes con... Home, falando do rei de Roma. O Capitán Memo, hola. Tan chiste, non? Tarasido, se me buscas moito, igual me atopas, Si, Eu non che busco nada. Xa te irán buscar os do helicóptero eses de SOS Galicia. Ai, sí? Sí. Pois xa veremos, xa. Cando empeza a comedia? A comedia ha de empezar prontiño, como non cales ti a boca 5 minutiños. No. Petróleo, deixa falar, home, O que ri de último, rei dispous. Ala. Ata logo. É tono. Tarasido, ven cando a min un minutiño. Como xa vou? Ven cando a min. Estou chegando, mira, xa cheguei. Nada, que estou pensando eu que vaya. Como lle pase algo o aquel pois... A ver isto. Eiche de romper as pernas, Pero eiche de romper as 2 pernas. Primeiro eiche de romper unha perna e despois eiche de romper a outra perna. E agora, se tal, pois... Vas pa túa casa e arrías de aquí que te la copiña paja. Vale. E a pasalo ben, Ala. Que lle dixaches? Non, nada, máis ben expliquei a situación a ter sido un home un pouco torpe e hai que entrarlle polo lado sensible, explicarlle o aquel que... Xa, ameazáchelo, non? Non, ameazalo eu non. Eu dixenlle que
Eu díxenlle que como lle pase algo a Evaristo Currás voulle partir as pernas. E díxenlle en plan sincero, sen chulería, porque se lle pasa algo a Evaristo é pola súa culpa toda a puta vida. Se lle pasa algo a Evaristo non vai ser tan fácil de solucionar, Hola. Hola, Xurxo. Que tal? Ben. Supoño que ben. E ti, que tal estás? Eu moi ben. Berta, Que? por que non me dixeches? Merda. Tiña dereito a sabelo, non? É que creo que non estamos falando de calquera cousa. Se vou ter un fillo quero sabelo. E quero que mo digas ti. Pedinlle a Belinda que non cho contase. Non mo dixo Belinda, díxome Petróleo. Así que o sabe todo por tozas. E que? Témonos que preocupar agora diso? Polo momento estamos falando só dun posible embarazo. Só diso. Non o queres ter? Non sei. Pois, digo eu que se tens que discutir con alguén será comigo. Pois non. Se decido telo, terei non soa. É o meu fillo. Ti podes seguir coa tua vida. Seguir coa miña vida? E iso a que ven? A que isto non debe cambiar nada. Non. Vou ter un fillo, pero iso non cambia nada. Espera un momento. En principio, a que vai ter un fillo son eu, vale? Es ben teimuda, Gracias, Xurxo. Moitas gracias. Era xusto o que necesitaba. Palabras de ánimo, sí, señor. Non hai maneira contigo, Acertaches. Paula. Que? Viches a papá? Si pasou por aquí. Só. E non lle notaches algo raro? Pois moi normal non estaba, verdade? Parecía como eufórico, non estara tomando nada, non? Tomando... Viagra! Como que viagra? Será trampón! Pero a ti que che pasa? Papá anda como un can detrás dunha moza miña, entendes? Da noxo. Como que anda detrás dunha moza tú? Si, anda. Luisa está intentando, en fin, cousas de maiores, seducila, xa sabes. Papá quitouche unha moza. Non me quitou, Estaba intentando. Por iso andaba tan contente, mira ti. Pois has virtoche que levou 2 botellas de champaña, Ai, mira que risa, non? A ver, Ladislao, cantos anos ten esa muller? Luisa terá... sei o que teñen todas as mulleres esa idade, 30 e pico. Pois ela saberá o que fai, dixo eu. Xa son os 2 grandiños a mundo para facer o que lle saia da gana. Claro, a ti pareceche ben, non? Así vai o mundo. Tío, que estás celoso. Celoso non, Preocupado, moi preocupado, Sí. E imos ver se non lle senta mal o champaña misturado con Viagra, Xa veremos. Pero que viagra, en que... Xa atopei, señor xuiz. O que? A foto que me pediu, a da inauguración do Baradoiro. Perfecto. Gracias. Mire, Elena non debía de ter nin 3 aniños aí. Consérvase perfectamente, A foto, quero dicir. E Elena tamén, non? Sí, claro. Ben, agora só necesito marcar e xa está. Seguro que a Elena lle fai moita ilusión recuperar esta foto. Sí, claro. Gracias, Petusa. Señor xuiz, aquí entre nós, estou preocupada por Currás. Xa. O asunto ese de Francisco Carneiro, non? Sí. Sí, eu tamén estou preocupado. Vostede pensa que se meterá en problemas? Digo, porque os antecedentes de Carneiro... Mire, intentei falar con Currás, pero foi imposible. Ademais, meteuse polo medio Taracido, se sabe como son. Este é un asunto moi serio. Serio, de verdade. E a min non me gustaría que lle pasara nada a Currás. Non hai xeito de que cambie de opinión, Pitusa. Ademais, non quere escoitar a ninguén. Un moi túzaro. Vaise meter nunha boa por andar sempre enfrontado con Taracido, que é outro túzaro. Xa, pero nós non podemos facer nada por evitalo. Primeiro vaise matar nas rochas dos Picos, que son as máis perigosas da zona. E despois vaise meter nun problema por mor do paquete ese que ten que coller. Sí, xa o sei. Pois mire, alá el. E senón que non buscara.
Eu creo que haberá que ir de alborada, que é cando está mellor a marea. E logo que ten que estar baixa. Nin baixa nin alta, ten que estar como ten que estar, xusta. Ves como escollín ben? És un artista, Currás. És un artista. Eu sí, pero a chalana falle falta un reforzo, que senón ainda... Necesitas algo? No, nada. Queres cartos? No, cartos. Si queres cartos... No, jarda. Seguro? No, seguro. Agora o único que necesita é sorte, senón ainda... Pois sorte, Currás. E xa sabes, mañán na praia. Tes que vir co paquete, Toca madeira, carneiro. Hola, Evaristo. Hola, Adrián. Que, Adrián? Chegas a tempo para desexarlle sorte a Currás. Vai aos picos. Non o fagas, Evaristo. Adrián, agora xa está decidido, Están te enganando. Eu non engano a ninguén. Dille a Currás o que hai dentro dese fardo. Papéis, non? Veña, dillo ti, Francisco. Eso, papéis e documentos. Malamar me coma. Non sabes no problema no que te estás metendo, Evaristo. Mira, Adrián, xa está decidido e decidido está. Eu son un home de palabra, E o que haxa ou deixa de ver dentro do paquete non é meu problema. E teu tampouco Adrián? E valo facer só por unha aposta estúpida cun Tarasido. Aí ten razón. Tarasido estúpido é un milagro. Sí, pero voulle demostrar que son o único capaz de entrar nos picos. A ela máis é todo Portosás, Hasta arrepentir, Evaristo. Xa verás. Tranquilo, Currás. Non te has de arrepentir de nada. Estáesme mareando, non sei. Veña. En fin, só che quería dicir que me alegro moito de que quedes en Portosás. Ainda estabas aí, pensei que xa sairades todos, Pito. Pero gracias por te alegrares. Sí, pero unha cousa, non lle digas nada a ninguén. Entendes? Eu sigo falando mal de ti diante dos rapaces. Sí? Sí, pero non mo tomes a mal, non é nada persoal. Todos esperan de min que faga chistes sobre os mestres. Xa. Entón ti... non imos andar a voltas. Ti quedache en Portosás por Berta, non? Eu quedei en Portozás polos amigos, home, polo traballo, polos alumnos, sobre todo, por ti. Sí, non me veñas con contos. Ti quedaches por Berta. Sí, quedei por ela. Se queres que che diga a verdade, esa rapaza ajustame moito para ti. Facedes boa parella. Sí, máis ou menos como esa rapaza de Cormelle e máis ti. Home, sí, máis ou menos, pero non o dixas moi alto, é que... Vale. Tranquilo, que son unha tumba. Pois nada, que me alegro moito por ti e máis por Berta. Sí, por min é máis por Berta. Berta máis eu. Sabes que? Que? Pode que sexa o momento de tomar unha decisión sobre Berta máis eu. Unha decisión? Que decisión? Unha moi importante, Fito. Xurxo, non me mires así. Ti has de fiar, non? Sí. Seguro? Sí. És unha persoa seria? Que sí. Seguro? Sí, home, sí. Pois vas ser a primeira persoa en sabelo. O que? Pois lle pedir a Berta que case comigo. En serio? Tan en serio. Que? Que te parece? Non sei. Vou. Hola, Elena, pasa. Viñache convidar ao aniversario do Varadoiro. Logo vas facer unha festa. Unha festa non, imos tomar algo cos rapaces, pensei que si querías vir. Pois irei encantado, desde logo. Que? Será un pouco raro, non? O primeiro aniversario sen o teu pai. Sí. Era moi importante para él, sabes? Tanto como se fose o seu propio aniversario. Parecerache mentira, Carlos, pero eu lembro perfectamente o día da inauguración. Que é o que lembras dese día? Lembro a ilusión que tiña meu pai. Como me ia amosando cada pequeno detalle do Varadoiro. Como se fose un milagre, Carlos. Sabes, é unha lástima non ter un recordo daquel día. Sí, é unha lástima, claro. Fixeron unha foto, era moi bonita, pero non dou con ela. Normalmente esas cousas pérdense, non?
Ti creesme se che digo que revolvín ceo e terra para topala? Pero non desesperes, muller. Calquera día pode aparecer. Oxalá, Carliños, oxalá. Eu que sei, Paula, eu non nos vin en todo o día, A ningún dos dous. E miraches no dique, ali van moitas parediñas. Paula, por favor. Pois non sei de que te extrañas, se dis que andan xuntos. Eu non dixen que andasen xuntos, Dixen que papá toleou da cabeza e anda atrás dela como un can. Que é xusto que tiñas pensado facer. Non, é diferente. E por qué? Porque sí, porque eu xa coñecía a Luisa, xa tiveramos algo en Santiago, que? Eso que terá que ver, Ten que ver. Ademais, papá non está en idade de andar atrás das musas. Papá está en idade de facer o que lle pete. Que saberás ti? Que saberás ti? Ti és moi nova. Moi ben, aquí ou todos os moi novos ou moi vellos. O único que ten a idade perfecta é ti, non? Pois sí, mira. Sí. Xa ves? Xa vexo. Santa Plásida bendita. Vaya, non sabía que papá estivese tan en forma. Ti non mires, Paula, posme enfermo, Sí. Sen tempo non era. Sí, estou preparada. Queresmo dicir dunha vez? Sí, estou aquí. Sí, pode que eu tamén o sinta. Nada. Vale, gracias. Parece que non tes alá moi boa cara, Evaristo. É que dormín pouco, Melgacho. E máis estáseme picando mal e teño que ir alá aos picos, No, xa sei, xa. Eu xa sei que ti tamén xa sabes, que ti sempre sabes todo, Todo non, case todo. Non deberías ir, O que me caje nesa patilla colorada, Andades todos co mesmo conto. Metedevos na vosa vida, carallo. Eu vou onde quero. E vas ir aos picos a motor? Oi, é logo que queres que vaya a nado, Terei que ir ata lá a motor, non? E pois o negocio a entrada corremos. Alá ti. Alá eu. Desmárrame o cabo, home, e déixame en paz. Sí. Dentro dun par de horas, nunha cala que hai ao norte de Punta Sas. Pois dejamos que son un cidadán preocupado por estas cousas. E fájame caso, Porque estou seguro do que lle dixen. Se chegan a tempo, poden coller a ese traficante en plena faena. Claro. Chámase Evaristo Currás. Currás con 2 R's. En 2 horas. Vale. Adeus. Son eu. Sí, todo preparado. A carnada vai cara aos picos. Podedes empezar. Vale.
Bos días, papá. Vos non. Maravillosos, bárbaros, espectaculares. Non sería para tanto, non? Ai, fillo, se eu che contar. Non, mellor non me contes, teño máis información da que preciso. Papá, estou un pouco preocupado por ti, Por mí? Sí, que... Non sei, eu creo que o que estás facendo non está ben. Home, hai opinións. Eu sei de alguén que opina que non estivo nada mal. Pero, papá, ti xa non estás... Non estou para que... Non estás para algúns excesos, non estás, papá. Estou de sobra para que o saibas. Xa. É que... Luisa tampouco é unha muller para ti, entendio, non? Perdóa, Ladislao, pero eso non o tes que decidirte. Non me ves? Luisa, séntame ben. Estou máis novo, máis contento, estou feliz. Estás facendo o ridículo, eso é o que estás, deixa... Xa está ben. Estou de bo humor, pero non admito parvadas. Luisa e eu estamos ben. Se a ti che pica algo, rasca. Pero déixame en paz. Non ves que vas meter a soca, papá? Non o vexo. O único que vexo é algo que non vin desde hai moito tempo. Desde que morriu túa nai. Así de claro. Desde mamá, dis? Ti non estarás pensando... Home... Carneiro! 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 Teño fardo! Carneiro! Antoro, Guardia Civil! Hola, Xorxo. Quería falar contigo. Sí, eu tamén. Perdoa polo de onte, que estaba moi nerviosa. Non, tesme que perdoarte a min, é que... comporteime como un parvo. Non. Sí. Sí, pero... tomei unha decisión. Sobre ti e máis eu. Xurxo, antes de que sigas, eu creo que... Déixame rematar. Como É que estive pensando toda a noite e... creo que xa o teño claro. Berta. Que? Quérote. E quero... Mira, quero pedirche... Para. Que? Para, xa está. Non estou embarazada. Non estás? E logo? Pois porque as probas deron negativo. Non imos ter un fillo. Hola. Hola, Carlos. Chegas cedo para a celebración. Sí, xa sei. Quería che ensinar algo. O que? É un regalo, toma. Que é? Ábreo. Unha foto do Obradoiro. Lémbrala. Lembro perfectamente, Carlos. Mira, esta nena son eu. Estou á beira de meu pai. Canto tempo. Gracias. Hola. Hola. Ocorriuseme unha idea estupenda. Sí? Xa me decatei onte que tiñas moita imaginación. Pasei non moi ben, Oye, Ramón. algo. Non, gracias. Eu tamén. Sabe o que podemos facer? Quen? Non los dous? Sí. Amañeino esta mañá. Vou coller 15 días libres. Podemos viaxar onde nos pete. Podemos ir, por exemplo, ao Caribe. O Caribe? Sí. Ainda che durou champaña, non? Non, pensei que podíamos pasar uns días xuntos, Ramón, eu xa sei onde quero ir. Onde? Pra casa. Mañá teño que estar dando clases na facultade. Marcho agora mesmo. Marchas?
Espero que me veñas visitar algún día. Visitar? Sí. Por que non? Ramón, paseino moi ben. De veras. Había tempo que non me sentía así. Por iso, por que non? Ai, por que non? Veña, Ramón, xa non somos uns rapaces. Cada un ten a súa vida. Pasámolo moi ben, de maravilla. Pero as vidas teñen que continuar. Sí, muller, sí, xa vexo. Adeus, Ramón. Adeus. Luisa, andaba che buscando. Teño moitísima presa, marcho agora mesmo. Xa nos vemos. Para aí. Que? É papá? Teu pai? Mira, está ali. Foi un placer verte de novo. Veña, dame 2 bicos. Adeus. Chao. Papá. Que pasou? Ti que crees? Rematou a aventura, non? Sí, tiñas razón. Fui un parvo. Contento? Si é, non. Non estou contento. Gustábame máis verche feliz. Feliz? Feliz vai ela, carallo. Como somos os Couto, Somos moito. Repartimos felicidade a manchea. Si, somos como a lotería, Si, ainda levo repartido unha pouca. Felicidade, lotería, non? Si, xa me dixo Luisa que en Santiago ías de flor en flor. Si, de ramallo en ramallo tamén, si, un pouco, si. Que? Vou acabar por cambiar de apelido. Aló. Neno. ¿Qué? A mí non me digas eso. Era visto, meu home, era visto. Moi ben. Pois, saio agora mesmo. Si, agora mesmo vou, veña. Vémonos. Que pasou? Que detiveron a ver isto. Pero sería unha das súas, home, xa sabes Esta como... vez é de vez. Quédame no baranda. E onde atopaches? Estaba nos arquivos do xulgado. Increíble. Ves? Este é Adrián. Puxenlle ese marco, pero se non che gusta, pódese cambiar. Dixeronme na tienda que non había ningún É problema. moi bonito. Gracias. Gustache? Encántame. É un regalo polo aniversario do Varadoiro. Non me podían facer un regalo mellor. Gracias, Carlos. Suís, prenderon a Currás. Que? Prenderon a Currás. Estaba botando en terra o fardo que colleran nos picos e trincou na Benemérita. Faime caso, Currás. O millor que podes facer é contalo todo, e canto antes, millor. E dalle. Para que xa contei, Carneiro ofreceume 20.000 pesos para que fora abaixo dos picos coller un fardo. E non hai máis que contar. Onde está Carneiro? Iso é o que me gustaría saber a min. Que eu quedei con ele na praia e na gloria do día e non apareciu, Pero ti sabes o que había no paquete. Eu non, por estas. Para min que desta acabas no caldeiro. Se de verdade estiveras embarazada, que farías? Non sei. Pero agora sei o que farías ti. Eu? Hai un anaco, estabas moi falangueiro. Falangueiro? Que falangueiro nin nada, eu estaba normal. Veña, Xuxo, estiveches a isto de me pedir que casara. Ai, sí. Ai, valo negar. Que casaras? Eu non che dixen nada. Eu simplemente entrei ali no dispensario para ver como estabas, se estabas preocupada ou algo, non máis nada. Desta non casas. Berta, estaba che buscando e Currás está metido nun problema ben gordo. Está no cuartel da Garda Civil. Que vai Currás no cuartel? Non sei, pero é moi grave, en serio. Evaristo, que tal? Ben, tal estás? ben mal, como vou estar? Que foi, Que estou aquí encerrado. Vos xa sabedes o que pasou, non? Claro, home, claro. Petróleo, que? Ei. Ti xa sabes que eu non tive nada que ver co fardo, non? Xa. Bueno, pois dixo, que me queren meter unha temporada no caldeiro, dis que? É que o asunto é grave de veras, isto. Pois vaite preparando, que ti tasme que quitar daqui, Que non?
Ti non me vas fallar desta, non? Non, é para isto pasa que eu penal aprobei no raspado, non sabes? Parece o meu abogado, non é? Sí, moi ben. Xuís, Vos. Excelencia, vostede xa sabe que eu non tive nada que ver co fardo aquel, que foi o cabrón de Carneiro, eu non sei nin o que hai, Sí, xa sei que ti non sabías nada. Pois daquela, que ben, non? Así xa agarramos e cada un vai para a súa casiña e saímos daqui pitando, Currás, vas ter que quedar aquí. Estás detido por un delito moi grave. Desta meticheste nun bo problema. Me cague na oscuridade, Outro máis.